O Ministerio de Universidades confirma que Galicia é a comunidade autónoma coas tasas de matrícula máis baixas do Estado, polo que se cumple coas novas exixencias para o vindeiro curso. A conselleira Carmen Pomar participou na Conferencia Sectorial de Política Universitaria onde expuso que o goberno galego se leva unha década adiantándose á proposta de contención de tasas de matrícula. O Ministerio de Universidades acaba de ratificar que no período 2011-2019 Galicia é a comunidade autónoma cos prezos públicos universitarios máis baixos do Estado, incluso moi por debaixo da media do Consunto de España, polo que xa cumpre dende hai dez anos coas novas exixencias que dende o Goberno Central se van decretar para o Consunto de Comunidades Autónomas para o vindeiro curso universitario. Así se ponde manifesto no documento coa proposta de prezos públicos para os estudos oficiais de grau para o próximo curso, elaborado polo Ministerio, e que o se foi debatido na Conferencia Sectorial de Política Universitaria. Precisamente a proposta do Ministerio toma como referencia o prezo medio de grau en España no curso 2011-2012, que é de 16,05 euros crédito, cando o prezo das tasas de matrícula de grau nas tres universidades galegas se sitúen en 11,89. con 89. Galicia adiántase ás decisións do goberno central, mentres que outras comunidades terán que facer un elevado esforzo para cumprir co requisitos nos vindeiros anos. Segundo a conselleira de Educación, esta política de contención sempre tivo un objetivo marcado, que era minorar o esforzo económico das familias e garantir a igualdade de oportunidades no acceso aos estudos superiores. Nesta mesma liña se manifestou o ministro Manuel Castells, quen anunciou que se transferirán fondos ás comunidades autónomas para que asuman o financiamento das universidades e reducir o gasto das familias.